Co comezo do ano, a Xunta de Galicia está rematando e visitando os proxectos levados a cabo a finais do 2021 e comezos deste 2022. Un deles é o da mellora do Centro de Saúde de Pontecesures. A intervención tivo un custo de máis de 30.000 euros e permitiu arranxar numerosas deficiencias do centro. Aquí había unhas humidades que con estas actuacións se corrixiron, logo se realizaron traballos de pintado interior, de iluminación, o cal, bueno, ahora podíamos comprobar incluso con profesionais do Centro de Saúde que dixeron que a mellora esa, pois que supoñía unha importante, valga a redundancia, mellore é moi ben a caída. E logo, bueno, pois, tema de instalacións, unha mellora tamén na parte administrativa onde se atopa a PSX. En definitiva, unhas actuacións integrais no centro de saúde. A renovación permitirá mellorar o confort dos pacientes e do persoal médico. Pois se precisaba unha serie de actuacións en relación ca infraestructura do edificio, dado pois a carteira de servicios que se ven realizando en Pontecesures co fin de que estuvera o máis axeitada posible aos propios profesionais, tanto na parte do personal de servicios sanitarios, de administración, de recepción do centro, como tamén pois ter unha sala de extraccións específica, unha sala de urxencias específica e a consultas que temos neste momento que é a do médico, a da enfermeira e a da matrona. Esta actuación integral, demandada polos pacientes, permitiu solucionar as necesidades do centro. O feito de onde está ubicado, pois hai algunhas zonas onde, bueno, mellor non lle dá o sol, o cal fai que, pois eso, que haxa mellor máis problemas de humidades, máis problema de luz. Entón, bueno, este tipo de actuacións obviamente veñen a corrixir un pouco esas seivas que se tiñan detectado e certo é que bueno, que toda a veciñanza pois percibe as melloras e alaba as melloras. Aproveitando a visita, dende Pontecesures solicitaron máis persoal para o centro de saúde. Unha demanda recollida pola xerente da área sanitaria que se comprometeu a estudar a proposta.